¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos una semana más a Vigo a Debate en Televigo, y una semana que yo creo que ha sido muy intensa, sobre todo en lo político. Hemos tenido convocatoria de elecciones que se vienen a sumar a la convocatoria que ya existía de las europeas, de las municipales, las autonómicas en algunas comunidades. Bueno, desde luego una semana que yo creo que ha sido muy intensa, con ese pleno también de rechazo a los presupuestos generales del Estado y todo lo que ello conlleva y ha conllevado. Pues, como decimos, esta convocatoria de elecciones anunciada por el presidente del Gobierno, por Pedro Sánchez. Motivos más que suficientes a nivel estatal y también a nivel local para convocar la mesa política con, bueno, pues con todas las espadas políticas y nuestros analistas habituales. María José Porteiro, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bienvenida. Hola. De vuelta, ¿eh? Gracias. Bienvenida de nuevo. ¿Qué tal todo? Botábamos moito de menos, pero... Bueno. Todo ben. Todo bien, sí. De salud y los viajes y todo bien, todo ya arreglado, todo arreglado, todo zanjado sí, ya. Muy bien, me alegro. Manuel Soto, exalcalde, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola. Olvido, boa tarde. ¿Qué hay? Boa tarde, gracias. Y tamén ben, non? Bueno, hai pouco xa que te víamos a ti, eh? Perfectamente ben. Olaya Fernández de Avila, ¿qué tal? Benvida, ¿cómo estás? Boa tarde. Todo ben, non? Todo ben, sí. Bueno, Manuel Pérez, Manolo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Boa tarde. Pois depende, depende se eu son galego. Eu estaba esperando, digo, ninguén di un aquí depende. Aquí todo o mundo ven, eu quero colocarme, bueno, vámola virando, vamos indo. Bueno, convocatoria de elecciones, o agardabades ou non o agardabades? Deixo a pregunta no aire. María Xosé, veña, que hai tempo que non ves aquí, tes que recuperar turnos. Desde o punto de vista persoal, era consciente de que isto podía acontecer, pero non... A mí non me agradou a convocatoria electoral polo que significa, polo motivo polo que se fai, pero estaba perfectamente dentro do previsible. De feito, é como un milagre estar durante 8 meses sendo que en de manter unha determinada xestión, senón inmensa e intensa, con 84 deputados e deputadas, non? Entón, colle a todo o mundo desprevido, creo eu, e será unha campaña para manter na memoria e para analizar do punto de vista da comunicación política do resultado electoral. Que pasará na segunda rolda? Na segunda rolda, moi ben, Manuel. A mí me parece que estaba cantado. O presidente Sánchez ten traballado para moderar as xentes que en Cataluña, pois, nos últimos tempos, a mellor, tiñan escorrentado cara ao independentismo, sin ser independentistas, porque non vían solucións de respecto nos gobernos de Madrid, ou realmente non só de respecto, sino actuación ninguna, porque prácticamente o goberno de Madrid os últimos anos tiña estado inerte, sin prácticamente facer nada. E a mí parece que Sánchez aproveitou esas sinerxías do seu traballo para convocarlas nun momento oportuno, cando os independentistas non lle votan os presupostos do Estado. El, nese momento, dille á sociedade española en xeral: ve vostede como non tiña nada pactado, ve vostede como non me deixan ir para diante se non é exclusivamente polo seu regueiro de independencia. A mí parece que é unha xogada que políticamente lle ven ben, pero que tamén lle ven ben a España, porque clarificar a situación política esta de bronca diaria que é noxenta e... Ti crees que se vai clarificar? Eu espero que despois das eleccións se clarifique. Porque a min dá a impresión de que a fotografía vai ser máis ou menos a mesma, cun convidado máis, pero a fotografía similar, con necesidade de pactos, de acordos e de moitos desacordos. Non é o mesmo nunca estar ao lado dunhas eleccións ou que realmente haxa 4 anos por diante de gobernabilidade. Nunca é o mesmo en ninguna parte e, polo tanto, cabe esperar que quen teña que asumir a responsabilidade do goberno, a quen os españoles lle den a responsabilidade de maiorías para gobernar, pois realmente faga as cousas con máis tranquilidade, con máis capacidade de consenso, se é que os demais queren consenso, porque a veces hai algúns que viven a gusto na bronca diaria. Tamén hai que, lamentablemente, decilo, cando realmente se ten degradado incluso o idioma. Hoxe se fala de diálogo, que é un sustitutivo de negociación para pactos. Non digamos negociación para pactos, que eso xa pode ser un pecado mortalísimo, porque xa é un pecado mortal falar de diálogo, o sea, de falar é un pecado para algúns. Bueno, é alucinante. A verdade é que estamos nunha etapa, eu dicía a Manolo antes de entrar, nunha etapa que a mí me parecía, digo o calificativo que lle dixen el, pedestre, absolutamente, degradante. Vivimos, en comunicación política existe ese concepto de arrendabilidade da confrontación.
é que en política existe a rentabilidade da confrontación, dos que votan sempre as culpas fora. O que pasa é que esa confrontación que hai neste momento existe desde o meu punto de vista na observación que fago en xeral, existe non somente entre os partidos, sino que dentro de cada partido tamén cada quen ten a súa propia confrontación, non? E estou a falar ademais de todos os partidos. Entonces, bueno, eu esperaba un adianto das eleccións, pero teño que dicir que confiaba que podían ser en outubro, ¿no? En outubro, pois adiantaban a outubro e que podía ser así. Entendo que si o presidente Sánchez convoca para ahora, entenderá que este era o momento máis oportuno, tamén pola confrontación externa, pero tamén pola interna, porque evidentemente aí hai un grande problema dentro do PSOE que evidentemente ten que facerlle frente. Eu o que non sei, non estou así tan optimista como Manolo, de que o resultado electoral vai a resolver algún problema desa situación complexa que existe no Estado neste momento. Si é posible que haxe unhas maiorías que poidan conformar un goberno con garantías de tranquilidade durante 4 anos ou 3. Pode favorecer a que Pedro Sánchez poida pescar votos de Podemos con unha situación moi complicada que está vivindo Podemos neste momento. Sí, bueno, pero ao final podemos decir que esos ao final eran os votos de Podemos, son votos que viñeron de algún sitio cando Podemos se presenta por primeira vez, e eses votos xeralmente foron do PSOE, aínda que algún tamén de outros grupos políticos máis pequenos, como podía ser o noso, o BNG, tamén foi algún voto para aí no seu momento. Pero iso non quere decir, eu sempre recordo unha frase de Bautista Álvarez, que os votos non son de ningún partido, sempre do votante, o sea, da persoa que vai a votar, e que pode cambiálo cando considere oportuno. Hai quen é fidel a un voto nun partido desde o ano 77 para cá, que os hai, e, bueno, a maioría da xente normalmente acaba tendo unha determinada fidelidade co partido que vota a primeira vez, pero tamén é verdad que, igual que cambian os partidos, non ten por que o votante estar fiel a unha línea que o mellor xa cambiou cando o vas a volver a votar, non? Pero o que sí é certo é que nesa fidelidade ou non, Podemos, de quen máis sacou votos foi do PSOE. En todo caso, o PSOE non lle sacaría votos a Podemos, senón que recuperaría un voto que xa tivo, non? Non digo dos novos votantes, pero sí dos votantes activos. Home, hai unhas estadísticas actualmente en relación con Andalucía que dice que o 23% dos que non foron a votar votarían PSOE se hubiesen ido, non? Iso quere decir que o PSOE ten un conflito tamén de descrédito entre os seus votantes, que non sei se con este adianto de eleccións Pedro Sánchez o vai a resolver ou non, pero a miña opinión desde fora, como observadora política neste momento xeral non partidista, eu creo que eso que chaman varóns, que non sei de onde saliu o concepto este, pero varóns que xa son dinosaurios, eu creo que hai un momento que hai que retirarse da política e deixar aos novos que se equivoquen, pero eliminando a túa equivocación, porque eu creo que os dinosaurios tamén se equivocan, non? E ao mellor se equivocan máis porque o seu tempo foi outro, non é o tempo actual. E eu creo que, bueno, no Partido Socialista algo desto pasa, e como digo, hai confrontacións en todas partes, porque Casado tamén os seus problemas con esta deriva extrema dereita que está tendo os discursos de Casado, pois evidentemente hai algúns do PP que se están revolucionando tamén, non? É dicir, quero dicir que a confrontación está socialmente entre todos os partidos, pero logo cada partido ten o seu propio conflito. Está Manolo afilando o machete? Non, estaba escoitando con moito interés, con que escoito sempre os contertulios, tratando de non irme polas ramas. Primeiro, era esperable a convocatoria a disolución das cámaras, que ainda está sin facer, na convocatoria de eleccións xerais? Pois, home, ao non ter presupostos, ao haberlle rechazado os presupostos, xusto os seus socios, os que o levaron ao goberno na moción de censura, evidentemente sí. E antes, pois eu antes a verdade é que non, é mesmo que oído que dixen aquí nalgúna tertulia anterior. E por qué? Porque eu sempre pensei que os independentistas, Esquerda, o PDK, os próximos aos Batasunos, a Bildu, etc.,
lle vaya moito mellor ou se poderan sentir ou tuveran a sensación de que lle iba a ser moito mellor con Pedro Sánchez que con outro presidente do goberno. Ahora ben, unha vez que rexeitaron os orzamentos, unha vez que se descubren aqueles puntos, aquelas 21 puntos que por certo, había 2 ou 3 dos que se podería falar seguramente, pois o máis fácil era, o que había que supoñer era que Pedro Sánchez convocase eleccións. Eu plantexome se tamén tuvo en conta as enquisas do CIS. Claro que se o CIS lle acerta como acertou en Andalucía, ou como percibimos a gran maioría, ou comparando con outras enquisas que publicaron varios xornais, pois non lle rendo as ganancias, cousa que, por outra parte, obviamente non sinto. Ora ben, cal é o problema que pode xurdir despois das eleccións? Pois que haxa dúas maiorías, chamémoslle a unha de centro-dereita e outra do Partido Socialista, coa amalgama que representa Podemos. Ollo, o feito de que Podemos este como está, pois non deixa seguramente de representar, ter unha influencia na vontade de Pedro Sánchez, na vontade de convocar as eleccións, de disolver as cámaras. Claro, si o centro-direita, Partido Popular, Ciudadanos e Vox non teñen maioría suficiente en cristiano é maioría absoluta, non teñen o número suficiente de diputados, 276, pois volvemos á situación que temos agora. A min pareceme que esa situación non é boa para o país, porque volvemos a estar, Pedro Sánchez volve a estar colgado da brocha como pintor. Eso non digo que non é bon para o país, tampouco é bon para Galicia, porque lóxicamente, os cataláns van a tirar para eles. A min que me gustaría neste futuro, pois que tamén o falaba antes con Manolo Soto, aquí mentras esperábamos para comenzar a tertulia. O bonito sería que se falase de pensións, que se falase da sanidade, que se falase do emprego, das cousas que realmente preocupan a ciudadanía. Que vai a pasar? Pois eu non sei onde está a fidelidade, que depende, frente ao que decía Olalla, ou ao lado do que decía Olalla, máis que frente, tamén do carisma dos líderes, é algo evidentemente importante. Estou convencido que Núñez Feijóo, presidente de Galicia, ten moito voto que non é solo do Partido Popular. Tamén do traballo que faga a maquinaria do partido. Pensas que pode xogar en todo isto a entrada de Vox, por exemplo? Que vai entrar seguro no Parlamento. Sí, bueno, vamos a ver, Vox vai entrar, Vox vai a perxudicar e pode favorecer o centro-direita. Donde vai a perxudicar? Donde lle quite votos en provincias, según o que eu teño leído, en donde haxa menos de, non sei se 8 ou 9 diputados. É dicir, Vox habitualmente, sin xugar a ser profeta, que non pago esa licencia fiscal, non entrará en Lugo, non entrará en Ourense, non entrará en Palencia, onde hai 3 diputados. Vox entrará en Madrid e pode entrar con unha representación significativa. Vox entrará en Barcelona, Vox entrará en Valencia, con toda seguridade. Supoño que entrará en Sevilla. Damando PP. Non damando PP. Terá escanos, quere decir. Non, que terá escanos. Sí, pero políticamente. Pero logo, como dixo José Antonio Luis Martínez Almeida, o candidato municipales de Madrid, dice, eu se os necesito para ser alcalde, vou a pactar con eles. É que, Manolo, o problema, e este problema é un problema que ten agora mismo o Partido Popular, desde o meu punto de vista, é que non pode deixar levarse votos por Ciudadanos, tampouco pode deixarse levar moitos votos por Vox. Isto pode levar a unha certa contradición. Remato. Por que esa ten unha certa contradición? Porque se me radicalizo moito,
moitos que nos sentimos de centro, desde a perspectiva de, como dixera Sartori, o centro dificilmente existe e é inestable. Pero ten que xugar esa baza. O que pasa é que en Andalucía entra Ciudadanos dicen, non, nós non pactamos con eles, pero cualquier medida... É todo o programa para Pérez ou os demais podemos falar? Cualquier... Non, xa remato, Manolo, xa anunciei que remataba. Eu estou como presidente do Parlamento, esperando, e me creo cando un diputado me di, xa remato. Termino, señoría. Digo que aí hai unha situación un tanto difícil, como pode ter o Partido Socialista, si quere levar votos de Podemos. María José. Sí, como sinto ser tan prudente? Porque empecé sendo breve, pensando que iba a haber unha segunda rolda para poder entrar en materia. Debería vela, sí. Pero non pasa nada, eu estou na segunda rolda e non falarei tampouco demasiado. María José, non te preocupes, porque os coitarme moito tempo van a cambiar... Pero non vas a seguir, Manolo. O problema é que teño medo precisamente que cambien. Tranquilos que seguimos agora. A ver, a respecto do que pode acontecer, os escenarios diferentes, é do que eu querería falar, eu non podo anticipar o que vai pasar, pero sí sabemos que hai cousas que xa non van a ocurrir. É dicir, xa ningún cidadán deste país vai pensar que un goberno do PSOE apoiado por Podemos significa que nos quiten a vaquiña. Lembrades cando nas primeiras eleccións democráticas decían que si gañaban os socialistas nos iban a quitar a vaca? E os televisores. Amigo, Que estiven en mítins en pobos que me dicían eso. Claro, eso é moi importante, é unha diferencia sustancial. E as pensións si gañaba o PP. Estaba falando eu, Manol. Sí, non é por nada, pero por alusiones. No, perdona, é que non falei do PP aínda. A non ser que ti representes aquí a Podemos, que me parecería sorprendente. Por Podemos e por ti. Vamos a ver, é dicir, a ciudadanía sabe que pode haber un consenso dentro da esquerda, que xa non é, evidentemente, o escenario bipartidista desapareceu, é verdade que se desapareceu, non a bipolarización ideolóxica, é evidente, tampouco hai moitas máis opcións que as que hai, esquerda-dereita, e dentro da esquerda-dereita, algunha aproximación máis ao centro. Polo tanto, esta é unha realidade que nestes 7 meses se puido desmontar, se pudo demostrar, e era moi importante. De cara internamente, como apuntaba Olaya, que ten razón absolutamente, é dicir, con esta decisión Pedro Sánchez está facendo unha mensaxe cara á ciudadanía e cara ao seu partido tamén, e de cara tamén a reforzar o seu liderazgo e de cara tamén a ver que listas electorais se fan nas municipais, ali onde xa dúbida e onde hai varonías, efectivamente con B, que teñen que ver con aristocracia e cos aristócratas da organización ou da política, e está facendo mensaxes en varias claves que tiña que dar. Non sei se van resultar, non teño nin idea porque non trouxen a bola de cristal. Pero a falacia de que unha unión de esquerda faría caer a bolsa, tremarían todos os alicerces da sociedade, isto sería unha desfeita, que ese discurso estaba dentro do propio Partido Socialista, pois xa sabemos que non é así. Tamén sabemos que a alianza con Ciudadanos, no caso concreto de Andalucía, pois foi pan para hoxe, fame para mañán. E de feito foi alimentar un monstro, con perdón pola expresión monstro, non quero insultar, sino quero decir, a figura literaria que estou a facer, que agora xa se ve perfectamente de que vai, é dicir, un partido instrumental disposto a gobernar con calquera, cando cadre, pero que neste momento xa ten moi claro que conseguido o que quería, que era ter espacios, darse a coñecer, xogar un papel importante en Cataluña, xa ten moi claro que xa non é un partido de centro, xa non é un partido bisagra. Ciudadanos está na dereita, pero na dereita clara. Co problema, para min, e me parece máis peligroso case que Ciudadanos que Vox, e eu non teño ningún problema mencionar a Vox, Vox é para min, algo do que se non falamos del pasará desapercibido. Non comparto a opinión de que non hai que falar de Vox. Vox é un partido de extrema dereita. É unha ideoloxía, para min, e asumo o que digo, próxima ao fascismo. Polo tanto, que en vote Vox non será porque non saiba, porque ninguén lle dixese o que realmente significa Vox. Por iso estou en contra de quen di que non hai que mencionalo. Sí que hai que mencionalo e desetivalo. E vou rematando, como diría Manolo Pérez, ¿no? Como diría Manolo Pérez. Eu vou rematando porque e logo está un escenario totalmente diferente desa nova xeración que son xa post-millennials que van poder votar e que non teñen memoria como van ter. Se pasou tanto tempo desde a aprobación da Constitución
40 anos, como tempo pasou desde o remate da Guerra Civil ata a aprobación da Constitución. É dicir, 40 anos é un período de tempo tan grande que pensar que pode haber agora xeracións que o tema de Vox non lles parece nin mal nin ben, lles parecerá unha opción normal e natural, e que lles veñamos a contar o que era o fascismo e o que era a Segunda Guerra Mundial e o que foi a dictadura, pois é como cando nos falan da conquista de América. Non coloqueu os votantes de Vox entre os máis novos. Pero, oye, pero poden mercar, Un segundo, Olaya, que seguro que Manuel quere dicir algo. Algúnas cousas. Por exemplo, o problema objetivo que isto é máis dinámico o problema objetivo que se presenta ao presidente Sánchez ahora mismo para min é un problema interno. O máis importante, porque ou ten a capacidade de unir o partido dunha maneira sólida, o 100% sempre é imposible, pero dunha maneira sólida, ou se lle van a seguir os distintos ou varios líderes regionais ou nacionais, ou como queira a falarse deles, que todos conocemos, facéndolle unha contrapolítica, realmente mal camiño leva. Primeiro, Sánchez pode ter dúas tentacións. A primeira, laminalos, que non aparece na lista ningún deputado, ningún non sei que, nin alcalde, nin tumba, nin tarumba, porque ten maioría no Comité Federal para facelo, e sei de que falo, digo, de votos internos para facelo, e espero que non cometa ese error que sería histórico para ele e para o Partido Socialista. O Partido Socialista lle coste máis, lle coste menos, ten que atopar un consenso interno para atopar equilibrios capaces de conformar outra vez un proxecto sólido diante da sociedade, e, polo tanto, que sexa o primeiro fito para decir á sociedade, mire vostede, imos a por unha España unida, cando falan de España unida, e nós estamos unidos. Porque mal se pode propagar de dicir que eu teño capacidade para unir a España se non uno o meu partido, entre outras cousas. Pero ao Partido Popular pasa unha cousa parecida. O Partido Popular, decían algúns, eu si o decía, algún día votaremos de menos a Rajoy. Eu que o dixen, incluso dixen neste programa, dixen nunha ocasión con escándalo de algúns que logo me dixeron, pero como dices que Rajoy era un dirigente moderado? Agora sí, porque as cousas sempre son en comparanza con, pois ao lado de Casado, moderadísimo, evidentemente. Pero tamén, polo tanto, que vai facer Casado? Laminar tamén a todo o rajoidismo e poñer solo casadismo? Pois estaría chegua. Polo tanto, aí hai dous problemas de órdago nos dous grandes partidos agora mesmo nacionais. E isto, Manolo, a moción de censura o sabe hasta o gato xa, con un mínimo nivel intelectual, con cociente 0,0001, que foi unha moción para votar o PP do goberno. Foi para apoiar a Sánchez, nin o PSOE. Eso sabe calquera. E cando non parades de difundir, dicir que había pactos secretos e non secretos, pois a verdade é que o que acaba de pasar no Congreso dos Deputados, votando ya baixo os presupostos, por tanto, os orzamentos, por tanto, non deixándolle acabar a legislatura, que é o que tiña pactado co PNV, por outra parte, por si non se sabe, que se debe saber, pois digo eu. Cando iso ocorre, é que realmente estades como partido, non como personas, nunca, a necesitar xustificacións en base a historias para dormir, que son malas para dormir, pero que non teñen base real. Os 21 puntos. Pero é que o Partido Socialista, pero é que Sánchez aceptou os 21 puntos. Pero de que estades a falar, por amor de Deus? Sánchez dixo en todo momento, sempre que se quixo ouvir, que coa Constitución e coa lei. E iso entra nos 21 puntos. O señor Torra pode levar 21 puntos ou 107 a unha mesa de diálogo. Non, é que non hai ni que sentarse con el. Bueno, o que di eso, ou non está en política, ou está en política cafre. A política da guerra das Termópilas, da batalla das Termópilas ou cousas polo estilo. Na política de hoxe hai que ser capaz de sentarse, de escoitar o que che queiran decir con humildade, e logo tamén con un mínimo de inteligencia ser capaz de rebatir e decirle, mire, por aquí non pode ser. Pero con un mínimo de humildade e inteligencia das dúas cousas. E lamentablemente non o vexo. Mira, non sei por que despreciar esa fórmula que cando Aznar gobernaba le iba bien hablar catalán en la intimidad, porque hablaba catalán en la intimidad, e era Aznar, non era Rajoy, que é moito máis moderado. E de repente hai que fustigar todo o que signifique nacionalismo, etcétera, etcétera. Pois non, señor. España necesita, como a calquera país, confrontacións políticas dereita e esquerda, pero en España, pola súa conformación, como pasa en outros sitios, tampouco como pasa en Inglaterra, ou pasa en Bélxica, etcétera, etcétera, ou Alemania, cos Landers, ten tamén a componente territorial, e nin se pode desprezar, nin se pode levar aos altares, pero si unha componente que hai que respectar e ter en conta.
E estou convencido de que se o Partido Popular, como fixo Aznar, necesitar os nacionalistas para gobernar, faría, como fixo no seu momento. E se a Sánchez lle pasa eso, o mesmo, como fixo tamén Felipe González, por certo, por citar outro gran santón da política, digo santón non en ningún sentido peyorativo, que Felipe me parece un gobernante absolutamente extraordinario da historia deste país. Non demonicemos tanto, dunha maneira tan simple, casi diría simplista, as fórmulas de traballo para gobernar, porque son as que realmente necesitamos. Necesitamos o pacto, necesitamos o acordo, necesitamos que se poñan de acordo en mínimos, ao menos en mínimos que nos permitan resolver o que decías, Manolo, o das pensións, o da sanidade, o da educación e bla, bla, bla. Xa. Me dixo unha postilla. Tú xa falaste, Sí, despois, cando me toque, perdona, cando me toque. Eu vou empezar con unha anécdota, bueno, que non é tanto anécdota. O mesmo día e a mesma hora había en Santiago de Compostela unha grande manifestación defendendo a sanidade pública galega, unha manifestación de aproximadamente 40.000 persoas, e ao mesmo tempo e á mesma hora, como digo, en Madrid, na Plaza de Colón, había unha manifestación pois que según a Guarda ou a Policía ou quen fose eran 45.000. Ben, que quero decir? Que na Televisión Pública de Galiza, a propósito do que decía Manolo, que había que falar de pensións, de sanidade, etc., a Televisión Pública de Galiza, mentras se lle deu 10 minutos a manifestación de Colón, non foi noticia a manifestación de Santiago en defensa da sanidade pública. Que quero decir? Que moito me temo que esta campaña electoral non vai a servir para clarificarnos políticamente, sino para confundirnos máis. Vai a estar a campaña polarizada en dúas cousas. España, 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 e senón, el que rompe España. Outro día escoiteille nunha entrevista na tele, nunha tele privada, o que dicía antes Manolo, a ver se fala de pensións e dos problemas reales. A un conocidísimo, da igual, que decía, sí, Bertín Osborne, por eso digo que da igual, que decía que él votaba a cualquiera, le daba igual a cualquiera, siempre y cuando defendiera la unidad de España. Si esto vai a ser o que vai a pasar, digo, moito me temo porque nun lado e noutro lado estáse moito con ese discurso, a ver quen é máis español, a ver quen está máis pola unidade de España, etc. etc. E eu creo que se debería aproveitar a campaña electoral, mesmo aproveitar o momento que se está a viver neste momento no Tribunal Supremo do xuicio aos líderes cataláns, que está moi interesante mirar esas sesións diarias onde comparecen os acusados, pois que debería servir para afondar no debate político no Estado español, na súa generalidade, non solamente no social, sino tamén no territorial. Se en Cataluña ocorreu o que ocorreu, é porque hai un problema territorial non resolto. Se resolveu mal cando na Constitución do 78 se recoñen as tres nacionalidades históricas. Eu penso que si, algo diso hai, pero o que hai era unha semilla máis pequena regada co que dicía antes Manuel, con falta de atención por parte de Madrid, que xerou un caldo de cultivo que terminou no que o mal resuelto no 78, Aznar o complicou aínda muitísimo máis poñendo todas as comunidades autónomas ao mesmo nivel, pero que despois nos últimos 10 anos o PP no goberno e cando estuvo na oposición foi unha política de agravio constante ao pobo catalán, xa non os dirixentes cataláns, o pobo catalán que foi o que realmente chegou un momento, saleu á rúa e pediu pois todo o que vimos que pedía, porque miramos a xente na rúa. Quero decir con isto que máis que criminalizar a unha sociedade como a catalana, deberíamos estar debatindo por que ocorre eso, cal é o período do territorio español, etc. E dito isto, quero tamén, non partidariamente, pero sí desde o meu punto de vista do que eu botei en falta estes anos no Congreso dos Diputados, que pode ser unha oportunidade estas eleccións para que Galiza volva a ter unha presencia con voz propia no Parlamento. Non estarás pedindo a voto, Olaya. Non estou pedindo a voto, digo que pode ser unha oportunidade. Sobre o que estás a dicir, só unha Díxame un segundinho, porque hai aquí non mando eu. Hai unhas persoas que están aquí na miña cabeza e que me din que agora mesmo temos que ir á publicidade e que voltamos enseguida.